Somos amigos, un libro escrito e ilustrado por Anabel Fernández Rey, da editorial Calandraca. Somos amigos? Un oso e un neno. Aquí está un neno na súa casa, e fora hai unha árbore, unha randeira e un columpio. Non quero comer verduras. Ti, que és tan comellón, axúdasme. Quero voar moi alto. Ti, que tes tanta forza, axúdasme. Non quero peitearme só. Ti, que ves mellor desde arriba, axúdasme. Quero ir moi rápido. Ti, que sabes empurrar, axúdasme. É divertido que sexas o meu amigo. Si, só que teño que recoller os xoguetes estes todos. A ver se me axudas, amigo. Vaya neno, pero é bon rapaz. Teño fame. Convídasme? Teño que asearme. Lávasme. Vale. Teño algo cravado nesta pata. Tírasmo. Vale. Teño unha ferida. Cúrasme. Claro, amigo, como non te vou curar? Eu tamén penso que é divertido que sexas o meu amigo. E aquí está o oso tomando o sol e o neno cun paraugas abrigándolle un pouco. Ui, que están caendo gotiñas, vai chover. Está chovendo, vámonos para casa. E o oso colleu o neno no colo e vai no levar para casa. Tranquilo, voute secar. Vas quedar ben seco. Claro, eu quero estar en xoito. Somos amigos, o oso e o neno. E acabouse este contiño. Chao.